Bueno, boa tarde a todos e todas. Vamos a empezar o pleno ordinario deste mes de maio. O primeiro punto é a aprobación da ata da sesión anterior. Tedes todo no expediente. Dase por aprobada. O punto número 2, expediente 414/2022 de procedimento xudicial. Neste punto da orde do día voulle ceder a presidencia da sesión á primeira tenente de alcalde e comunicarvos que os concelleiros que formábamos, concelleiros e concelleira que formábamos parte da corporación do ano 2007, pois absterémonos no debate e na votación. Absterémonos de participar no debate e de participar na votación. Por tanto, cedolle a presidencia da sesión a Raquel. Hola. Bueno, boas tardes a todas. Entro a explicar un pouco o que é. Con data de 15 de maio deste ano, notifícase como sentenza, como firme, a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza 99/2024, que establece a obrigatoriedade de abrir un expediente de conformidade cos requisitos establecidos no artigo 36 da Lei 40/2015 en referencia a posible responsabilidade por accións de regreso. Ao día seguinte da recepción da devantita sentenza e con data do 16 de maio do ano 2024, elaborase por parte deste Concello, en concreto da Secretaría, o informe correspondente no que se concreta no punto 1 a obrigatoriedade de dar cumprimento á sentenza como firme. No punto 2 establecese a legislación vixente e que aplica. No punto 3, a motivación de colaborar e participar activamente por parte da Administración local na execución da sentencia correspondente atendendo ao principio de tutela. No punto 4, sinálase o procedimento correspondente. E no punto 5, que é o último do informe, establecese a folla de ruta que habería que seguir en caso de non ter posibilidade de dar cumprimento á execución da sentencia. O día 27 de maio do ano 2024 convócase a correspondente comisión informativa na que se explica a necesidade e a obrigatoriedade de abrir o expediente, explicando que corresponde someter a acordo plenario a apertura do expediente, tendo en conta que o Pleno deste Concello, como órgano de goberno, é responsable de dar cumprimento do fallo da sentenza. Compre sinalar que toda a información relativa a este proceso judicial, así como toda a trazabilidade do mesmo, está disponible no expediente municipal do Xestiona, da ferramenta de xestión, con número 414/2022, que foi o que se fixo referencia anteriormente, atendendo ao principio de transparencia do Goberno que caracteriza o Concello de San Sadurniño. Dito cal, se procede á correspondente votación para a apertura do expediente segundo establecido na sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia 99/2024. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ahora sí. Non nos abstemos. Non, digo que non hai debate. Bueno, non sei se hai debate, É É previo, bueno, non sei se hai algo que debatir. É que como estaba aquí toda a retaíla, se tedes algo que comentar, tedes a palabra, claro. Por nosa parte será Esther a que fale deste tema. Vale, Esther, pois, adiante. Bueno, nós o único que imos a decir é que estamos aquí para defender os intereses dos veciños e que a mellor maneira de facelo é que poidamos exercer os nosos dereitos como concelleiras. Entendimos no seu momento que non podíamos exercelos, co cal a única vía que nos quedou foi acudir aos tribunales de xustiza e, como ben dixo a tenente de alcalde, hoxe estamos aquí para dar cumprimento a unha sentencia judicial que sí nos vai permitir exercer os nosos dereitos como concelleiras. Ti queres dicir algo, Juan? Nada, nos que eso, que tendo que cumplir as sentencias obrigatorias, pois nada, todos os cidadanos da administración votamos a favor do inicio do expediente. Vale. Bueno, eu non sei, eu podo responder, non, a réplica, podo facer unha réplica ao que di Esther. Nos, bueno, eu daquela non estaba, polo tanto, tampouco podo falar en primeira persona nin por experiencia, pero en todo caso, en toda a documentación que consta do expediente, e pola experiencia que eu teño desde que estou aquí, a mí me parece que non hai ningún problema neste Concello
por participar activamente e por querer dar resposta e que fagades a oposición que irades facer, e eu creo que este Concello, se algo ten, é precisamente a transparencia. Está toda a documentación e todo disponible. Podedes acceder no Xestiona e acceder a todos os expedientes. E podedes acceder a toda a información de todo o que se move no Concello. Non entendo entonces por que dis que non podedes actuar como concelleiras e facer o vosso traballo de concelleiras. Non entendo por que dis que hai que ir a parte xudicial para dar resposta a algo que se pode solventar a través de expedientes municipais. Pero, bueno, podes responder, sí, claro. Nos solicitamos por rexistro a apertura dun expediente. Non. Correcto. Se nos atendeu a nosa petición. Agora estamos aquí porque un Tribunal de Xustiza sí atendeu a nosa petición. Non tivemos outra vía. No, eso hai unha puntualización que é xurídica e aquí despois lle darei a palabra a Olalla porque ela é a xurista, eu non sou xurista, pero incido, eu non estaba nese momento, pero lín toda a documentación e na documentación e en toda a trazabilidade desa documentación queda claro que efectivamente en decembro houve unha petición de apertura de expediente e hai o correspondente resposta que apela a que é imposible abrir un expediente porque hai un proceso judicial aberto. Ese é o que quita a cuestión. Non se podía abrir no momento en que o pedistes porque o proceso judicial estaba en curso. E eu aquí, non sei se Olalla como xurista ten algo que aportar, pero eso non é técnicamente así. Non era viable nese momento, así o din os documentos que constan no expediente. Pero non así a sentencia que temos encima da mesa. Xa, por eso se vai abrir un expediente, porque é unha sentencia que aquí di que se pode abrir, pero anteriormente, na sentencia do xulgado de instrucción número 1, non se apelaba que fora necesario abrir un expediente, por lo tanto, xurídicamente tampouco é tan claro que haxa que abrilo. E, de feito, hai un documento que o que establece que non se pode abrir porque está o proceso judicial aberto. Ahora, ese proceso xa está cerrado con unha sentencia firme, por eso se pode abrir un expediente a nivel formal. Non sei se tedes algo... Bueno, o debate está, pola miña parte, eu non teño nada máis que apelar, non sei se a secretaria quere dicir algo desde o punto de vista xurídico. A ver, dende o punto de vista xurídico, que se pode engadir é que efectivamente tratase dunha cuestión que non é tan pacífica dende o punto de vista en que hai un pronunciamento do xulgado do contencioso nun sentido e logo do Tribunal Superior de Xustiza noutro. Eu creo que son cuestións xurídicamente diferentes. É dicir, o feito de que se plantese unha solicitude e se lle dea un cauce polo Concello non significa que o Concello non sexa transparente. O que neste caso o Tribunal Superior de Xustiza lle está reprochando o Concello é que non era o cauce adecuado. O que entende que mezcoláronse dous cauces realmente, utilizáronse datos, argumentos ou circunstancias que terían que aflorar nun expediente cunha serie de fases para acordar a inadmisión, cando o que procedía no seu momento era abrir e xa se determinará se hai ou non hai, pero ese é o que digamos se lle di o Concello. Tiña que abrirse o expediente. É certo, por iso entendo que é unha cuestión xurídica que non é tan clara, que en primeira instancia considerouse que a actuación do Concello, quero dicir, non é unha cuestión formal, evidente e palmaria. En todo caso, as sentencias hai que cumplilas, non hai nada máis que discutir. O Tribunal Superior de Xustiza entende que hai que abrir un expediente sen darlle máis, se me permite a palabra, sen darlle máis historia, ábrese o expediente e a partir de agora nomearase instructor de expediente e seguiránse os pasos que establece a lei de procedimento. Correcto. Pola miña banda nada que dicir, o único é que a mí me parece que apelar ou dar a entender que neste Concello non se apela pola transparencia nin polo bo goberno me parece injusto. Nese momento se decidiu que non procedía a abrir un expediente, se decidiu así no pleno, con asesoramento dun habilitado nacional que tampouco vía tan claro que fose necesario abrir ese expediente. Quero dicir, no momento en que se nos di que hai que abrir un expediente, se abre, non hai ningún problema. Simplemente, por aclarar. Pero, bueno, como non sei se tedes algunha cousa máis que dicir, ou se entendedes que o debate está cerrado.
Vale, retomamos ahora sí a votación. Votos a favor? Bien. Votos en contra? Abstencións? Recolleu. Xa está registrado? Vale, pois agora devolveré a palabra a Secundino. Gracias, Raquel. Pasamos ao punto número 3, proposta de declaración institucional de apoio ao colectivo de persoas con esclerose lateral amiotrófica galegas. Ten a palabra a portavoz. Ben, por acordo da Comisión Informativa e dos portavoces dos grupos, vou a pasar a dar lectura ao texto de declaración institucional a proposta do colectivo de persoas con ELA, galegas. O pasado 12 de marzo, o Congreso dos Deputados aprobou, por unanimidade de todas as forzas políticas representadas no arco parlamentario estatal, admitir a trámite a proposición de lei ELA. Dita aprobación supón que os lexítimos representantes da soberanía nacional da que emanan os poderes do noso Estado, tal e como recolle o artigo 1.2 da Constitución española, asumen como propia a necesidade de que os afectados por esta cruel doenza, os seus familiares e coidadores, sexan amparados en igualdade de trato co resto de enfermos de calquera patoloxía, coa cobertura sociosanitaria que precisan para poder vivir coa dignidade que merecemos nun Estado que, xa na súa norma fundamental, recolle a obriga dos poderes públicos de garantir un sistema de atención ás persoas con discapacidade. Na Lei de 14 de decembro de promoción da autonomía personal e atención ás persoas en situación de dependencia, cando regula as condicións básicas de promoción de dita autonomía e atención mediante a creación dun sistema para a autonomía e atención á dependencia, coa colaboración e participación de todas as administracións públicas, que dentro dos seus principios xerais especifica que as administracións públicas están suxeitas ao principio de equidade, de tal xeito que as políticas, plans e programas que teñan impacto na saúde da poboación promoverán a diminución das desigualdades sociais en saúde, prestando atención específica ás necesidades das persoas con discapacidade. O 12 de marzo foi, sen ningunha dúbida, un día para o recoñecemento e gratitude polo traballo realizado dende hai tanto tempo polas asociacións de afectados e entidades colaboradoras que, coñecedoras de primeira man da dura realidade desta enfermidade, non teñen deixado de loitar arreo para garantir algo tan básico como a vida, dereitos en o cal o noso Estado social, o noso Estado de Dereito e o noso Estado de Benestar véñense abaixo sen remedio. Como galegos e galegas é un orgullo para todos nós que a Asociación Agaela fora unha das que encabezou esta loita e que estivese representada na xornada de presentación da proposta de lei levada a cabo no Congreso dos Deputados este pasado 20 de febreiro. A 12 de marzo tamén foi un día para a renovación da esperanza das persoas afectadas directa ou indirectamente por unha patoloxía neurodegenerativa sen cura e sen tratamento hospitalario, que fai recaer toda a carga do cuidado das persoas enfermas na súa rede persoal de apoio, familia, amigos, cuidadores e cuidadoras, sen esquecer que a nosa actual configuración social e demográfica fai que moitos deles e delas carezan incluso deste recurso básico imprescindible para a súa vida. Desde esta data, dúas proposicións máis foron aprobadas de xeito unánime polo Congreso dos Deputados. Aínda que ditas aprobacións refliten en sí mesmas a concienciación da clase política coa situación das persoas afectadas pola ELA, non pode supoñer unha loita entre as diferentes forzas que presentaron cada en súa proposta. Ao contrario, dita concienciación debe implicar que se traballe coordinando esforzos e recollendo de cada proposta o máis axeitado para a defensa dos máis que entendibles intereses do colectivo ao que se dirixirá a norma final.
Desgraciadamente, unha persoa enferma de ELA non só precisa dunha estrutura forte e comprometida de apoio humano, que ten que deixar todo atrás para a atención 24 horas que precisa a persoa afectada, senón que a carga económica que implica a dependencia enerxética, a tipoloxía e duración dos cuidados necesarios, os produtos de apoio básicos para a vida diaria, a reforma e adaptación dos fogares para facer fronte a unha realidade tan inesperada como devastadora e inevitable fan imposible afrontar os custes mínimos non xa para manter unha vida de calidade, senón simple e, desgraciadamente, para a vida mesma. Precisamente por todo o exposto ata agora, a xusta reivindicación social non pode volver ser anulada por trámites burocráticos, por deixamento legislativo ou por establecemento de outras prioridades. Todos os mortos, desde a paralización e posterior decaemento da anterior proposición de lei, presentada en novembro de 2021 e aprobada tamén por unanimidade en marzo de 2022, interpélanos de xeito directo. As administracións deben dar resposta de xeito inmediato aos que xa non están con nós e a todos os que día a día incrementan a cruenta lista de novos diagnosticados e diagnosticadas, persoas que non teñen nin color nin ideoloxía política. O sistema legislativo español é claro respecto ás competencias sanitarias e as diversas leis que identifican ditas competencias e as atribúen ben ao Estado español, ben ás comunidades autónomas. Non deixan dúbida da importancia que este eido competencial ten no día a día da nosa veciñanza. É certo que a Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, non recoñece competencias sanitarias aos concellos. Pero esta corporación entende que os municipios, como as entidades públicas máis achegadas á realidade cotidiana da poboación, non podemos nin debemos e non queremos darlle as costas a aqueles que máis o precisan do noso compromiso público para superar o seu día a día. Con esta visión, como punto de referencia, este Concello quere empregar a súa voz oficial, que sempre debería de ser a súa voz máis humana, para facer chegar unha petición alta e clara ás Cortes Xerais españolas. Recae en vostedes un mandato que debe ser entendido como un privilexio e ser exercido coa eficacia e eficiencia que debe rexer o funcionamento xeral das administracións públicas. O seu privilexio outorgado por todos os cidadáns e cidadás españois é legislar para salvar vidas. Non existe norma, sexa do contido que sexa, que poida ser considerada prioritaria fronte a aquelas que, como esta proposición de lei, buscan únicamente evitar a morte innecesaria e inxusta das persoas enfermas, o esgotamento dos recursos propios e familiares na súa atención, e a desesperación dos afectados que se senten culpables dos estragos que a súa doenza causa naqueles que están a dar a vida por eles día tras día. Existe algunha causa máis nobre que encabezar a loita contra esta injusticia? Existe algunha consideración legal, procedimental ou administrativa que non só non apoie esta causa, senón que a sustente e a impulse como condición básica para que o exercicio da política cobre o seu máis verdadeiro, puro e inestimable significado? Por todo isto, elevase ao Pleno para o seu debate e aprobación dos seguintes acordos. O Concello de San Sadurniño estará por escrito nos próximos 30 días ao Poder Legislativo Estatal para que proceda á tramitación de xeito preferente, urxente e prioritario dunha proposición de lei que recolla as mellores achegas de cada unha das normas aprobadas unanimemente e non esqueza que a garantía dos coidados 24/7 deben constituir a base fundamental da futura lei. 2. O Concello de San Sadurniño instará por escrito nos próximos 30 días a Deputación Provincial da Coruña e a Xunta de Galicia para que dentro do ámbito das súas competencias sociosanitarias teñan en conta as necesidades do colectivo de doentes e familiares á hora de deseñar, implementar e aplicar políticas que poidan incidir na mellora da calidade de vida das persoas afectadas. 3. O Concello de San Sadurniño comprométese a continuar prestando apoio público á reivindicación legal contida nesta moción ata o momento en que a norma sexa publicada e entre en vigor. Cuarto e último, o Concello de San Sadurniño comprométese como forma de colaboración directa desta administración local cos persoas afectadas pola ELA a poñer a súa disposición o asesoramento técnico dos servizos sociais municipais á hora de tramitar todas aquelas axudas ou prestacións establecidas para a mellora da calidade de vida das persoas enfermas e as súas familias, sexan de ámbito municipal, autonómico, estatal ou europeo.
E quinto, perdón, o Concello de San Sadurniño comprométese dentro das posibilidades técnicas, orzamentarias e logísticas municipais a colaborar coa asociación Agaela naquelas accións que esta asociación leve a cabo para dar visibilidade e concienciar sobre a realidade desta patoloxía. Bueno, o Grupo Socialista vota a favor da declaración institucional de apoio colectivo de persoas con esclerose lateral amiotrófica galegas por canto se pode traballar en todas as administracións públicas na procura dunha atención de calidade no seu tratamento paliativo e no manexo das consecuencias que esta enfermidade limitante leva consigo. Belén. Dende o Partido Popular compartimos a declaración institucional, valoramos o traballo da Asociación Galega de Afectados polo ELA e amosamos o noso apoio ao colectivo de persoas con ELA para que se teñan en conta tanto as súas necesidades como as dos seus cuidadores e familiares coa cobertura sociosanitaria para unha mellor calidade de vida. Decir tamén que esperamos que isto sexa un punto de partida para outras enfermidades que, como ela, tamén están afectando a moitos dos nosos moitas persoas neste país. Vale. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Punto número 4, moción da AMPA do CEIP Mosteiro de Cabeiro da Capela. A palabra a voceira. Bueno, agardo que me funcione a voz. Bueno, realmente, como ben saberemos as persoas que estamos aquí, traemos esta moción xusto a poucas datas pois de celebrar o 50 aniversario do Centro Educativo de San Sadurniño. Pois eu creo que é un evento, unha data moi acaída pois para reflexionar sobre a importancia, a relevancia que ten a educación pois para sementar un futuro mellor da man de cada xeración, ofrecendo pois unha educación pública, forte e de calidade. Hai 50 anos se tivo claro a relevancia desta aposta de dotar dunha rede de centros públicos que garantiran o acceso en igualdade de oportunidades pois de calquera neno ou nena con independencia dos lugares nos que viviran. E ademais da creación cunha aposta forte de recursos e dotación de persoal dunha rede de centros públicos se tivo en conta a realidade territorial na que vivimos, pois os centros rurais tiñan asegurado o servicio de transporte e de comedor pois para facilitar a igualdade de oportunidade e converter os centros educativos, ademais de nun espazo pois para adquirir contidos académicos e formarse, pois tamén nun espazo pois de convivencia. E quería empezar así porque resulta curioso que hai 50 anos estivese tan claro, tan meridianamente claro, a necesidade de mobilizar recursos e atender as necesidades dos nenos e nenas e que a día de hoxe pois nos vexamos, eu casi diría que non sei se no escándalo ou na vergoña de presentar unha moción destas características nun pleno. A moción que se presenta pois non reivindica máis calidade, non reivindica máis profesores, reivindica unha cuestión tan básica, tan elemental, recoñecida como un dereito universal, que é o dereito a ir á escola. Entonces, que nos podería decir hai 50 anos que hoxe estaríamos pedindo isto, no 2024, o dereito de nenos e nenas a ir á escola. Poderíamos pensar que se podería dar esta circunstancia seguramente en moitas latitudes do mundo, pero nos costaría pensar que estaríamos reivindicando isto no noso país. A moción que se presenta fai referencia a unha situación que se está a dar no CEIP Mosteiro de Cabeiro en A Capela, aquí ao ladiño.
Fai referencia á incertidume que se está a producir coas matrículas no curso 24-25 no CEIP Mosteiro de Cabeiro, e a mí me gustaría engadir que moitos outros centros da nosa comarca. Non se trata dun feito aillado. A exposición de motivos di que o director en funcións do CEIP Mosteiro de Cabeiro, David López Paz, informa a AMPA da problemática xurdida ao respecto das matriculacións do novo alumnado para o curso 24-25. Informa de que o centro se ve obrigado por parte da Inspección de Educación de Ferrol a baremar o alumnado e, a pesar de que nesta campaña formalizáronse 4 prescripcións, só se lles permite ofertar 2 prazas en prazo ordinario, quedando as outras como 2 matrículas subsidiarias fora de prazo, non garantindo a admisión deste alumnado que queda fora do baremo. A mí me gustaría salientar que estamos falando do Centro de Educación Primaria da Capela. Como nais e pais, decidimos falar telefónicamente coa inspectora de Educación de Ferrol que nos corrobora a información que recibimos por parte do director en funcións. Explica tamén que haberá unha resolución sobre este tema por parte da Xunta a finais de xuño, que afecta a toda Galicia. E comenta, ao respecto desas 2 matrículas subsidiarias, que pode ser que a Xunta decida que teñan que ir a outro colexio ou non, xa que non depende directamente dela. Amosámoslle o noso desacordo con esta situación, dado que é unha escola con espazo suficiente para dar acollida a estas 4 nenas e nenos de maneira definitiva, que non hai referencia en ningún momento a quen se fará cargo do transporte escolar acompañado dunha persoa coidadora, pois non podemos obviar o feito de que é alumnado de 3 anos de idade. Sentímonos na obriga de recordar que este alumnado quere escolarizarse neste centro porque as súas nais e pais así o decidiron, nalgún caso vindo de fora de Galicia expresamente para que as súas fillos e fillas puderan ter a posibilidade de educarse nunha escola rural con todos os beneficios que isto supón. Por outra parte, están sin cumprir os acordos citados ao principio deste documento. E consciente do contido deste acordo, a Inspectora de Educación de Ferrol resposta cunha negativa ao feito de facilitar outra docente ou habilitar outra aula. Amosamos a nosa incredulidade e desacordo con esa decisión e creemos que compre dar a coñecer o papel crucial da profesora de infantil no centro, pois dase a circunstancia de que, ademais de facerse cargo dos 3 cursos de educación infantil, tamén desempeña a función de directora do centro. Engadir tamén que isto é unha problemática que afecta a toda a veciñanza da Capela, non só as familias usuarias do noso centro na actualidade. Polo exposto, e dado que neste colexio hai escolarizado alumnado do Concello de San Sadurniño, propoñemos ao Pleno desa Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Solicitar da Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional da Xunta de Galicia que garanta a admisión destas 4 matrículas con efecto inmediato. Que se cumpra o acordo e se conceda outra docente para educación infantil. E dar traslado do presente acordo á Inspección de Educación de Ferrol e á Xefatura Territorial da Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. Merecía a pena ler o texto porque é a voz das familias. E sin entrar moito máis a fondo no debate desta moción, creo que é unha situación como para estrearse nun goberno da Xunta, pois das que deberían poñernos colorados. É verdade que anticipamos o drama do inicio do curso pois co cambio do calendario escolar, pero o que viña sendo un mantra repetido cada setembro, con recortes, con precarización, me parece que con estas situacións que se están a dar en moi diferentes centros da nosa comarca, isto xa é a política da vergoña. Os centros rurais, ter un centro educativo no rural fixa a poboación, pero que, ademais,
Todos os nenos e nenas desa área educativa teñen o dereito a ir a esa escola. É inexplicable e de moi pouca vergoña. Estou agardando a escoitar a argumentación do Partido Popular para xustificar esta situación. O que hai que facer é dotar dos recursos necesarios para que cada neno, viva onde viva, teña dereito a ir á escola. Juan. Bueno, nós estamos a favor da moción do AMPA do CEI Mosteiro de Cabeiro da Capela, porque estamos a favor de que se resolvan os atrancos e deficiencias que se podan producir no acceso a educación, pilar básico do noso sistema. Sempre estaremos a favor dunha educación pública de calidade a poder ser o máis preto dos fogares, potenciando e apoiando a escolarización no noso rural. Belén. Pola nosa parte, entendemos a preocupación por parte do AMPA e apoiamos a moción traída a pleno. Se o espacio é suficiente, como informou AMPA, non hai motivo ningún para que non se poidan admitir esas 4 matrículas, o sea, sería incongruente que nos admitiran e que non se lles dera posibilidade de poder, non posibilidade, senón o dereito de poder estudiar no centro, como hasta agora. Entendemos, ou pola información que temos, que iso vai ser así, ou que se nos informa que pode ser así. O que non temos moi claro é, por parte da Xunta de Galicia, pois o tema de poñer outro profesorado, o sea, debido aos ratios. Eso entendemos que debe ser solucionado canto antes. Espero que así sexa tamén. María. Non entendemos o que pasou. Non entendemos o que pasou no CEIP Mosteiro de Cabeiro a Capela, no CEIP Alaxe de Balón, no CEIP Os Casais, en Atios, non entendemos o que pasou. Eu o que quero preguntarme é se a política educativa que vamos a defender é a de a ver que pasa. A ver se as familias consinten desplazarse quilómetros a outro centro, a ver se matriculan noutro lado, porque eu supoño que as prazas que deben de estar dispoñibles para dar resposta aos nenos e nenas que teñen dereito é unha planificación. Non se lles dá resposta co que supón para as familias a esta altura non saber se van poder escolarizar aos seus fillos e fillas no centro que lles corresponde ou se teñen que mirar de coller o coche e ir buscar outro centro. Entonces, a min non sei que pasou e que se vai a dar resposta por seguro. Creo que hai que dar unha resposta e moitísimas explicacións a toda a cantidade de familias que se están vendo nesta situación, que a día de hoxe están sin centro educativo para escolarizar os seus fillos. Sin centro educativo. Que eu reitero, como comecei, é justificable que a día de hoxe haiba que mobilizarse e reclamar poder ir á escola. Esta é a cuestión que se vai a justificar hoxe aquí neste pleno. A día de hoxe, ti dis, Belén, que se vai a solucionar. Igual xo dixeron a ti. Pois xa tes moitísima máis sorte e moitísima máis información que as familias afectadas, que o que saben é o que pon aquí. Que igual se teñen que ir a outro centro, que igual non se vai a poñer outro profesor porque hai que desdoblar. Isto é o que saben. Entonces, eu non sei se esta é a maneira responsable e considerada xa de comunicarse coas familias, sin entrar a que se está vulnerando gravemente os dereitos deses nenos e nenas. Entre outros, os de un neno deste concello, que é un dos dous que quedou fora na capela. E supoño que o que lle vamos a decir á súa familia é que sabe Belén que se va a arreglar. Porque ninguén, nin desde Inspección, nin dende a Xunta, lles está dando resposta a ningunha das familias afectadas por este tema.
Como resposta ao que acabas de decir, vouche decir dúas cousas que creo que son claras. Belén non ha dicho que se va a solucionar. Di Belén que se ten que solucionar ou se debe solucionar, porque é un dereito que temos todos e que posiblemente se solucione. Que vai un problema máis grave con ratios, que me supoño que será para poñer outro profesor para 2 nenos, e que me supoño que será máis difícil de conseguir ou que terán que buscar outra maneira para conseguilo. Pero non que se vai a solucionar. Que se vai a solucionar posiblemente. Que os nenos van a estar matriculados no seu centro. Eso fijo, Teñen un dereito. E o dereito teñen que telo. Teñen dereito a además, a ter escola e además a tela gratis. Por tanto, o dereito, eso dá por feito que vai facer. Creo que aquí houve algún problema, non da mesma, pero parecido, e tamén se solucionou. Creo que os nenos non tuveron que desplazarse, non? Non tuveron que desplazarse e agradezo que o lembres porque non hai moitos plenos. Escoitei por parte dun compañeiro desta corporación que cando pasan estas cousas o que sabemos facer o grupo do BNG é poñernos con camisetas diante dos centros. E efectivamente, por estas cousas, con camisetas ou con pancartas, todas as veces que sea. Entón, se hai que solucionar, eu tamén vos animo a que se hai movilizacións, aí esteades. Bueno, eu só unha cuestión, porque como recordaba ben a portavoz ao principio, estamos próximos á celebración do 50 aniversario do noso colexio, do Colexio Público de San Sadurniño, un colexio que nos seus inicios, moitísima máis población, pois estábamos 30, 40 alumnos por aula, e o que estamos vendo, desgraciadamente, decía Belén que aquí houbera un problema similar hai pouco tempo, é certo, e aumentaron unha aula, porque non collían os cativos. Estuvemos en ciclos de educación infantil de 3 anos ou de 4 anos con 26 alumnos, que supera a ratio. No ano 2020 ou 2019, con 20 alumnos de 3 ou 4 anos nunha aula, se iso é apostar pola educación pública, pois mal vamos. E o que está pasando na capela, que dicía Mari Carmen, non é que non hai espacio físico hai moitísimo, porque na capela posiblemente hai 30 anos ou 40 anos houbera o doble de cativos, e o espacio físico é o mismo. Hai espacio físico de sobras. O que hai é menos profesorado, porque foron retirando profesorado, o que foron facendo foi, como hai menos alumnado, agrupando, na capela en primaria están agrupados, en infantil están agrupados, e o que fan é, no proceso de matriculación obligatorio, ou no proceso ordinario, non aceptan máis alumnos. Por que? Porque a ratio di que hai que ter tantos alumnos. Despois, sí que os van, porque despois saltanse a ratio e meten 5 ou 6 máis ou os que señan, sin aumentar o profesorado. Estamos dando por bon iso. Estamos dando por bon iso. Iso é o que hai que loitar contra iso. Que desdoblen, que tropen outros maestros. Hai moitos maestros no paro, que convoquen oposicións. Non é ningún problema que haiba 3 cativos nunha unidade ou 4 cativos nunha unidade. Sempre nos din que Finlandia é un dos modelos de educación de calidade. Finlandia ten ratios de menos de 10. Non é un problema que haiba menos de 10. O problema é o recorte que está habendo ano tras ano, desde o ano 2009, na Consellería de Educación, na de Sanidade e todo iso. Pero os recortes que hai ano tras ano, e soportando os concellos moitas das competencias que son da Xunta. Claro, despois, como temos todo o aparato propagandístico para decirnos que somos os máis buenos del planeta, pois parece que non pasa nada. E hai que plantarse, porque a educación é a principal ferramenta de igualdade. É a principal ferramenta que temos para loitar por unha sociedade igualitaria. Que pasa? Que agora xa hai unhas élites que non queren que señamos iguales. Os fillos dos labregos e os fillos dos albañiles que señan albañiles ou que señan labregos, porque ben chegamos xa, as clases dirixentes xa chegan. E iso non vamos tolerar, polo menos esta parte do goberno, os que nos consideramos galegos e progresistas, non o toleramos. O que comulgue con esa maneira de pensar, alá el. A mí non me vale
Iso vai se solucionar. Evidentemente non van deixar ningún cativo da capela ou de San Sadurniño ou da Avilleira sin escolarizar. Non, porque é ilegal. Van escolarizar. Van escolarizar, claro que van escolarizar. Incluso lle poden dicir que vai para outro colexio, claro, cos problemas de transporte e tal. Van escolarizar, meterán 15, ainda que a lei di que a ratio marca 12, meterán 15, están agrupados de 3, 4 e 5 anos. Ou 3, 4, 4, 5, 5, 6. Están agrupados xa. E xa pasan de ratio, co que iso significa en pérdida de calidade na educación. Nada máis. Pola miña parte, nada máis. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 5, moción de solidaridade co pobo palestino. Ten a palabra. Eu, para comezar, esta moción de solidaridade co pobo palestino correspóndese con un texto elaborado desde o Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade. É o texto que nos fai chegar o fondo para a súa aprobación en pleno. Non sei se hai que entrar nun exceso de argumentario para xustificar a presentación desta moción cando día a día estamos presenciando o xenocidio salvaxe do pobo palestino por parte de Israel, con situacións que atentan directamente contra todos os dereitos humanos, unha situación que alcanza cifras de mortes que permiten falar dunha catástrofe humanitaria de proporcións épicas, 35.000 persoas asasinadas, 80.000 persoas feridas, nenos, nenas, poboación que está no que se pode denominar como o maior cárcere ao aire libre do mundo. Entonces, se vos parece, paso a dar lectura á parte de acordos e procedemos ao debate. As propostas de acordo da moción son que o Pleno do Concello de San Sadurniño condena firmemente os ataques terroristas pola ofensiva de Hamas contra Israel e a declaración de guerra do Estado de Israel contra a faixa de Gaza, que está a causar miles de mortes e feridos, especialmente entre a poboación civil, e unha catástrofe humanitaria sen precedentes que aumenta cada hora que pasa. O Pleno do Concello de San Sadurniño insta ao Estado de Israel a que poña fin de xeito inmediato ao asedio e bombardeo sobre territorios palestinos e a retirada das súas tropas dos territorios palestinos que actualmente ocupa. O Pleno do Concello de San Sadurniño insta a Hamas e outros grupos armados a acabar cos seus ataques deliberados contra civís, con lanzamento indiscriminado de explosivos, cos homicidios deliberados e coa toma de reféns. Neste senso, o Pleno exixe a liberación das persoas tomadas como refén de xeito inmediato. O Pleno do Concello de San Sadurniño exixe ao Estado de Israel a supresión do corte de suministro de alimentos e produtos básicos imposta á poboación civil palestina por vulnerar o dereito internacional e a que permita que a axuda humanitaria chegue á poboación vítima desta barbarie en condicións adecuadas. O Pleno do Concello de San Sadurniño amosa a súa solidariedade e apoio á poboación palestina, tanto residentes en Palestina como no exilio, que sofren as consecuencias desta guerra de ocupación exercida por Israel dende hai 75 anos. O Pleno do Concello de San Sadurniño considera que unha paz xusta e duradeira exixe acabar coa ocupación dos territorios palestinos por parte de Israel e recoñece o dereito á autodeterminación do pobo palestino, observando o dereito internacional e as resolucións da ONU. O Pleno do Concello de San Sadurniño insta ao Goberno de España a sumarse e prestar o seu apoio á demanda interposta por Sudáfrica contra Israel ante a Corte Internacional de Xustiza polo dereito de apartheid e exixa o cumprimento das medidas cautelares que obrigan a Israel a deter o xenocidio da poboación palestina.
e, aínda que, en certo modo, algo extemporáneo, o Pleno do Concello de San Sadurniño insta ao Goberno de España e a Unión Europea ao recoñecemento do Estado de Palestina, así como a unir esforzos para deter esta espiral de violencia, evitar a súa expansión e lograr, canto antes, unha paz duradeira e efectiva e unha solución definitiva a este conflito baseado nas resolucións da ONU. Juan? Bueno, sempre a favor de rematar coas guerras, ataques terroristas, accións de castigos nas que sempre sofren os mesmos, a población civil que non ten nin culpa nin responsabilidade. Non todo vale, xa que a facultade de falar nos distingue dos animais, utilicémola para resolver os conflitos. A favor. Belén? Perdón. Pola nosa parte, desde o Partido Popular, amosamos a nosa solidaridade coas vítimas da guerra e condenamos calquera discurso que xustifique ou condene estas barbaries das vidas humanas. Por outra parte, entendemos que a axuda humanitaria debe seguir chegando á poboación civil de Gaza. A proposta, creo que foi da moción, foi presentada e consensuada dentro do Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade. A nosa postura vai ser a favor. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto 6, que é dar conta dos decretos do 130 ao 225 do 2024, que están no expediente. O punto 7 é dar conta da rendición de información ao Estado e ao Tribunal de Contas, que tamén consta no expediente do Pleno. Antes de pasar ao turno de rogos e preguntas, se hai algunha moción por vía de urxencia, se non pasamos ao turno de rogos e preguntas, algún rogo? Rogo ligado a pregunta. Rogo? Ligado coa pregunta. É un rogo ou unha pregunta. Un rogo é unha cousa e unha pregunta é outra. Pregunta. As preguntas non se debaten, os rogos podense debatir. Preguntas e respondas. Vimos aquí, aprobamos cousas e logo, no caso este, era un rogo e cando se aproben, se fagan ou non sei por que non se van, non? Que pasa coa piscina, co vaso da piscina? Se iba a reparar, parece que vamos a abrir, está sin reparar, iba a cambiar o peche. Se me podes explicar un pouco como está o tema. Iso é unha pregunta, claro. Concretamente hoxe avisaron da Diputación, porque sabes que está relacionado con un convenio que vai asinar o Concello de San Sadurniño coa Diputación. Chamaron precisamente hoxe da Diputación para enviar a documentación para preparar o convenio. Para esta campaña de verão, evidentemente non vai dar tempo, pero estamos supeditados á administración que é a que transfire os fondos. Con fondos dun convenio, mediante un convenio coa Diputación, que foi o que aprobamos no Pleno. No Pleno aprobamos solicitar un convenio á Diputación, a poñer a disposición a elaboración do proxecto, entonces estáse na fase de tramitar o convenio. Está orzamentado nos orzamentos da Diputación e vai estar orzamentado, evidentemente, nos orzamentos do Concello de San Sadurniño. O alumeado do río, sabedes algo, como está o tema? O alumeado do río? Sí, falamos de poñer uns puntos de luz no paseo do río. Non sei en que quedou o tema este, se vai pa diante, non vai pa diante. Eu supoño que te estarás referindo ao proxecto presentado a subvencións do Convenio de Transición Xusta, que levaba un proxecto, que é un proxecto que se presentou, que aprobaron, foi unha memoria, estamos en fase de redacción do proxecto, unha memoria que levaba unha serie de intervencións, que tiñan entre elas unha parte das intervencións, uns alumeados, a mellor da iluminación en algunhas partes. Nestes momentos estamos recibindo as autorizacións sectoriais, casi todas están recibidas, a máis complexa era de Augas de Galicia. Concretamente, o que é o alumeado que pretendíamos na memoria, poñíamos de poñer unha iluminación tenue no paseo, ese non se pode facer, hai que modificar de sitio, no propio paseo non se pode facer por unha cuestión de conservación da natureza, de conservación das especies da fauna que hai nesa zona, non deixou conservación da natureza, polo tanto non se pode poñer físicamente ali, hai que reubicar son cousas que se están facendo no proxecto de execución, no proxecto que se vai utilizar para executar a obra, pois vai ir
definido todo como ten que ir. Nestes momentos estánse recibeuse concretamente o outro día o de Augas de Galicia, que era o máis complexo de todos. Non? Era o máis complexo de todos, e recibeuse, bueno, non poñen moitos impedimentos. A empresa redactora do proxecto vai estar en contacto tamén cos técnicos de Augas de Galicia para adaptarse tamén ás recomendacións que fai Augas de Galicia. Hai cousas que, por exemplo, agora, que se fixaron hai 20 anos ou 20 algo anos que hoxe en día non se poderían facer porque non autorizaría Augas, non? Pero a redacción do proxecto vai ir xa adaptada ao que digan os técnicos de Augas. O aumento do paseo, sabemos algo? O aumento do paseo? Hasta Narón. Sí. A idea é esa, non, hasta ahora non estamos buscando fondos. Que se faría? A parte de San Sadurniño nós, a parte non sabemos algo, como vai se tendo? Ainda non sabemos, hai que esperar a ter fondos que posibiliten facer iso. Vale. Nada máis, por aí, a parte. Mais preguntas? Si, eu teño dúas. A primeira é como se atopa na actualidade a obra de rehabilitación da Escola de Igrexa Feita. Sabemos que houve certas diferencias coa empresa constructora, pero non sabemos a día de hoxe como se atopa esa situación. Pois hai que licitala de novo. Hai unha rescisión do contrato por incumprimento do contrato por parte da empresa. As rescisións de contratos están obligatoriamente, houve que esperar ao ditamen do Consello Consultivo. Chegou xa o ditamen do Consello Consultivo. En estes momentos hai plantexado por parte da empresa, que me corrixe a secretaria, un contencioso administrativo que entendemos que non ten moito recorrido. No momento en que pasen os plazos que establece que hai establecidos, a idea, o que se pretende é sacar a licitación novamente o proxecto e axudicalo novamente, porque executado hai, se non estou engañado, pois nada, 5 ou 6 mil euros, non hai máis. É unha cuestión administrativa que é bastante rollosa porque os tempos son os que son. Outra pregunta con respecto a iso. Vemos que na parte de diante do edificio da Escola de Igrexa Feita hai unha serie de escombro, pero chamativo, tirado no sol. Entonces, quen é o responsable de todo ese escombro? A empresa que estaba executando esa obra. A empresa é responsable do escombro? Claro, é o escombro da obra que estaban facendo. A rescisión do contrato é precisamente por abandono do traballo. É dicir, non fixeron no prazo estipulado no contrato a execución da obra e teñen ali todo, teñen a caseta de obra, teñen... Non caseta, digo o escombro que hai tirado no sol. Sí, o escombro é o escombro de desescombrar aquí. De obra, todo escombro. Vale. Outra pregunta. Como vai o tema do local para os grupos políticos? A última vez, unha vez falounos dun sorteo, que faltaba un sorteo, recórdolle. Outra vez falounos do mobiliario. Sigue faltando o mobiliario. Sigue faltando o mobiliario. Pero mobiliario non hai problema. Se nos pagan a asignación de grupos políticos que temos sin cobrar desde marzo do ano pasado, comprometémonos a comprarlo nós. E sobran os cartos. Eu a primeira noticia que teño que non vos pagan a asignación de grupos políticos. Se non Nos la pagan... Nos pagan a asistencia a plenos, pero a asignación de grupos políticos desde marzo do ano pasado non a cobramos. Pois... Eu a primeira noticia que teño... Cheganos para comprar unha mesa e dúas sillas, pero nos fai falta, é que eu insinúas... Claro, a ver, estás insinuando, é dicir, se non estás cobrando a asignación de grupos políticos, pois será un fallo administrativo, porque... Creo que trimestralmente se paga. Eu non ando con esas... A nosa conta, desde logo, non. A nosa conta non ingresaron nada desde marzo do ano pasado. Pois eu pido que te dirixas a contabilidade e que digas a ver se teñen algún problema. A mellor tedes a conta mal ou tedes algo. Non sei se o PSOE lle está pasando igual. Non sei, como ten unha compañeira a conta, non me dixo nada. Pero non, aí píllasme. Eu é a primeira noticia que teño porque é máis as resolucións de asignacións a grupos políticos asínoas todos os meses. Ao mellor tedes mala conta. Ou hackearon vos a conta e vos están ingresando noutro. Hasta ahora ingresaron sempre.
O último recibo recollido no banco é de marzo do ano pasado. De marzo do ano pasado. Pois, preguntar, bueno, está aquí a secretaria, preguntar se é algún... Ten que ser. Non é por... É un... Sí. Por iso decimos. Posiblemente un erro involuntario, é dicir, o mellor o que está mal o número de conta ou alguna cousa, Dicir, non... Entonces o local, en canto veño o mobiliario... O local, sí, a ver, os locales ahora están listos, o que pasa que os locales ahora mesmo estás executando o que é a climatización do S, e vai encima dos locales van ir as máquinas de climatización, e ponse un falso teito por debaixo, entón, no momento que esteña acabado iso, podemos falar dos locales. Falar dos locales hai dous, entón, Vale. por parte nosa non hai ningún inconvinte. O mobiliario é unha mesa. Por iso, unha mesa e dúas sillas, ou unha silla. Máis preguntas? Vale. Se hai algunha pregunta,